Galiza e entende seguir sendo Vigo. Pero é evidente que Vigo tamén necesita acabar coa estrategia da confrontación estéril e apostar por unha cooperación mutua. Eu quero ser unha presidenta que traballe por Vigo, que se aliada desta cidade, que poña en marcha as grandes transformacións que necesita a industria de toda esta área e que nos permita poder competir en ámbitos importantes. E hai proxectos estratégicos que temos que impulsar desde a Xunta de Galiza para que se tiren. Para nós un deles, ainda que depende do goberno central, é que temos que traballar para conseguir que todas as conexións con Portugal se sean máis conexións que estén en tempo e forma. Creemos que é estratégico o proxecto vinculado coa conexión con alta velocidade con Vigo e Lisboa. Creemos que a cooperación con Portugal é un ámbito de oportunidades para crear unha maior escala no noso desenvolvemento económico e esta vai ser tamén unha das prioridades a partir do 2022. O que creemos é que en Vigo necesitamos esa conexión ferroviaria coa alta velocidade, creemos que é unha cuestión estratégica e que tamén toda esta área ten que ter capacidade para poder mellorar todo o que ten que ver co solo empresarial e aposta por a instalación de novas empresas. Desde logo, o desenvolvemento dun plan de incremento da industria da tecnoloxía ten que ter en Vigo o seu motor, a súa plasmación, a colaboración con todo o tecido económico e ser capaces de xerar máis dinamismo.